Moi bon día de San Martiño a todos os que vos atopades hoxe na nosa residencia de anciáns de Ortigueira. Hai 1600 anos chegaba ao mundo San Martiño de Hungría, no tempo dos reis suevos. Estudiou en Italia, era un pagán que na súa etapa juvenil comezou a chegarse e coñecer a cristianza. Para que non se fixera cristián, o seu pai mandouno ao exército. Por iso dícese sempre que foi soldado por fora, bispo á forza e monxe por gusto. Nun inverno moi frío, atopou no camiño cun pobre a piques de morrer. Dividiu a súa capa en dous coa súa espada e coa metade tapouno salvando a súa vida. Por iso se representa da cabalo coa espada e cortando un trozo de manto a un pobre. Decide deixar o exército e funda un mosteiro. Desde ese mosteiro realiza obras de caridade, defende pobres e condeados a morte. Foi coñecido como o apóstol dos suevos e nomeado bispo de Tours, coñecéndose así como San Martiño de Tours. Foron os suevos quenes espallaron a súa devoción polas nosas terras de Galicia, porque se lle atribuía a curación da lepra dun fillo dun rei galego suevo. Na honra da curación dese fillo do rei, teríase construído o templo de Santa María Nai en Ourense. Co tempo festexouse entre o 1 e o 11 de novembro, uníndose a unha festividade de magosto de castañas. Houve un tempo no que se celebraba o día 1 de novembro, actual día de Todos os Santos. Foi moi venerado na provincia de Ourense, dando nome á Catedral de Ourense e sendo o patrono desta cidade. Co tempo, engadiuse a tradición da matanza do porco, os chourizos e o viño do San Martiño. Na nosa diócese de Mondoñedo Ferrol temos a basílica catedral máis antiga de España en San Martiño de Foz, adicada a outro San Martiño, e que conta coa peculiaridade de ser a catedral que se conserva máis antiga de España. Pero ese San Martiño, ao que se adica a antiga catedral mindoniense, foi o portugués de Dumio, de aí Mondumio, Mondoñedo, Montedumio. Ese é o nome. Na zona de Braga, Portugal, tería nacido este outro santo. Este santo, San Martiño Dumiense, espallou a devoción a San Martiño de Tours, 200 anos despois da vida do anterior santo. A diferencia de San Martiño de Tours, o de Dumio en Portugal, si estivo aquí, en Galicia, si viaxou á nosa terra. Na nosa diócese son varias as parroquias adicadas a San Martiño. As tres imaxes que vamos ver agora pertencen ás nosas parroquias de Ortigueira. A que temos na actualidade é unha das máis novas, é unha imaxe que é a que procesiona o día de San Martiño levada polos veciños de Luama, da antiga parroquia que probablemente é máis antiga que a de Santa Marta, que foi a parroquia situada na Lagoa e que deu lugar e a parroquia de San Martiño de Luama. Isto que temos á miña espalda, pois sácase sempre na procesión. Lévano moitas veces os nenos e o ramo de San Martiño que acompaña esta imaxe. Pero co tempo apareceron na parroquia antigas imaxes de San Martiño que eran daqui, que eran propias da parroquia de Ortigueira e que co tempo restauráronse. Unha delas é este San Martiño que está aquí á miña espalda, que é moi bonito, da Escola de Ferreiro, que é do século XVIII. Pesa bastante, por iso non sale de procesión, porque é moi pesado, comeu demasiado, non? É un San Martiño que debeu de darlle moito ao viño, ao xamón de porco e aos chourizos. Este que temos aquí á miña espalda. E logo hai un San Martiño moi bonito, que o coidamos e que queremos algún día restauralo, e que pertence á parroquia de San Xoán de Insua. É un San Martiño precioso, moi ben realizado, tamén do século XVIII como o anterior, este que temos guardado aquí á miña espalda. É unha das imaxes máis bonitas e que neste día merece a pena velo instruindo, ensinando, como temos aquí na espalda. Estes tres San Martiños acompáñannos nesta festividade de San Martiño na nosa parroquia. Neste día no que queremos felicitar a todos os nosos anciáns e todo o personal que traballades na residencia de Ortigueira e de maneira moi especial que o festexedes, que o celebredes, que pasedes unha boa xornada, que pasemos un bon día e que nos sintamos xuntos. Estamos xuntos na vivencia toda da Igrexa, na vivencia da festa e na vivencia dunha festividade de magosto de festexar dunha maneira moi especial como fixemos outros anos aí na vosa casa. Celebrade-o grandemente, unha aperta e moitos ánimos a toda a casa. E aquí nos atopamos, para calquer cousa estamos xuntos, non estamos moi lonxe, pero estamos moi cerca. Unha forte aperta.